E finalmente, última estación, esperanza, o destino que nos impulsa a seguir, a creer nun futuro mellor para todos e todas. Grazas por viaxar connosco e ata a próxima. Chegamos á última estación desta viaxe compartida. Perdón que hai unha cuestión que temos que pedir desculpas porque son as 12:30 e a xente do Navalón ten que marchar. Así que damos un fortísimo aplauso ás nosas compañeiras e compañeiros do Navalón, posto que esta unión intercentros, gracias a Xulia por todo o seu traballazo e a este proxecto intercultural. Graciñas e ata o ano que ven. E agora, todo o resto da xente, os de arriba, baixade pa aquí porque agora é pa vos. Vide pa aquí, que hai unha sorpresa, videvos. Os de primeiro todos pa diante, porfa. Videvos para aquí. Os de arriba baixade tamén, porque hai unha pequena sorpresa. Que xa non temos cobertura, non estamos no túnel, así que... A ver... E a rapazada esta de primeiro de artes escénicas leva traballando mes e medio nesta gala e de forma moi intensa. E todo a través de proxecto asambleario, van modificándoche as ideas, cambiando, un día chegan con unha, mañá chegan con outra. E vou confesar que fun escéptico nun momento dado para o peche da gala, que era este de agora. Entón, creo que foi Dora a que dixo, hai unha canción que fixemos en primaria, que cantamos en primaria todas e todos xuntos, en Bentín, e que podíamos repetir pois xusto 8 anos máis tarde. Eu, a verdade, non o vía. Pero claro, como o proxecto é voso, eu dixo, bueno, pois vamos ver. E cando chegaron co vídeo das súas cariñas de cando eran pequenos, a voz que vades escoitar de pequena é a dela e de María e de máis xente que igual xa non está no centro. Entón, hai que ir con toda. É dicir, cando chegan un proxecto destes hai que dicir sí, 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 sí. Así que o tema é unha canción que seguramente coñezades tamén os da nosa idade, que é de Michael Jackson, que é Heal the World, sanar o mundo, non? E que creo que é o peche perfecto para esta gala na que generosamente o Navalón participou. Tamén Matías, este ano, un forte aplauso para Matías, porque é o noso mestre de cerimonias que máis tarde veremos no xantar que faremos todas xuntas. Por suposto, aos nosos compañeiros que viñeron hoxe, tanto Antón, como Carmen, a súa nai, como Alex, como Adrián, como a Dama, de verdade, como a xente de Agareso, Sonia, Mateo, é un proxectiño pequeno, comezou o ano pasado, este ano segueu medrando, e agardo que se xa unha tradición dentro de 20 anos, cando nos xubilemos todos e todas, seguir facendo esta gala aquí no Milladoiro. Grazas ao Concello por participar, equipos directivos da volta, e nada máis, familia, deixemos con este final do cal eu, sinceramente, era escéptico, pero que hoxe son devoto. Así que disfrutadio, agora si despedidevos, vale? Chegamos á última estación desta viaxe compartida, a estación da esperanza. Non é un final, senón un comezo. Todo o vivido hoxe viaxa connosco neste Milladoiro, cheo de ilusións, encontros e pequenos grandes momentos. Hoxe celebramos o que nos une e tamén o que nos fai únicas. En cada parada, en cada palabra, en cada canción, en cada sorriso, fomos enchendo os vagóns de algo moi importante, o que cada persoa ten para ofrecer. A diferencia non nos desvía, senón que é o motor que nos impulsa. Ensina, enriquece e tamén fainos medrar. Lévanos cara a un mundo moito máis xusto e máis humano. Gracias de corazón a todas as persoas que subistedes a este tren e fixestes posible esta viaxe, ao alumnado, ao profesorado, ao Concello, ao Centro de Educación Especial O Navalón e a todas as persoas que cada día manteñen en marcha este tren da inclusión. Porque sí, somos diferentes, e iso non só importa, é maravilloso. É o que lle dá sentido a cada tramo do camiño.
E, sobre todo, somos referentes. Somos referentes de creatividade, de coraxe, de respeto, de valentía e de loita por un mundo mellor. Somos ese tren que avanza e que pouco a pouco vai abrindo camiño. Baixamos nesta estación de esperanza, co compromiso de seguir facendo do IES do Milladoiro un lugar onde todas e todos teñamos billete, voz, espazo e recoñecemento, un verdadeiro punto de encontro. Moitas grazas e lembrade sempre que a vosa voz importa e que xuntos todos somos máis imparables e máis fortes. Porque neste tren somos diferentes e somos referentes. Esta canción que imos interpretar, como xa dixo Manolo, representa unha versión de Michael Jackson feita previamente na Escola de Bentín, que fala da paz, da inclusión e do amor. Disfrutádea, gozádea e cantádea con nós. Haber un lugar dentro do teu corazón onde a paz brile máis que unha lembranza. Sen a luz que la trae xa non se consegue máis atopar o camiño da esperanza. Sente, chega o tempo de acabar coas penas do mundo, reunindo irmáns, estendendo as mans. Só amor, cambio que aconteceu, e a forza da paz xuntar todos outra vez. Veña, xa é hora de encender a chama da vida e facer a terra inteira feliz. Capaz de soltar a túa voz, voar sin cadeas o ameazas. Logo tes que entoar, outros van a acompañar, cantar de armonía e esperanza. Deixa que ese canto por as penas do mundo para perdoar e tamén soñar. Só amor, cambio que aconteceu, e a forza da paz xuntar todos outra vez. Veña, xa é hora de encender a chama da vida e facer a terra inteira feliz. Sufrimento dentro a xente aínda ten, pero temos que curalo, iso que queremos ver. A lección para o futuro está no teu corazón, e buscar a paz, mirar atrás con amor. Quizás comenzar, outros van a acompañar, a canción de ilusión e confianza. En Bentín somos máis, tendo o mesmo lugar, un amor entoando unha esperanza. Deixa que ese canto borra as penas do mundo para perdoar e tamén soñar. Só amor, cambio que aconteceu, e a forza da paz xunta todos outra vez. Veña, xa é hora de encender a chama da vida e facer a terra inteira feliz. Só amor.
facer